Moi ben. Que opina vostede da situación do galego na actualidade? A situación do galego na actualidade é crítica, e con isto non digo novidade ningunha, mais convén identificar minimamente os elementos desa crise. Hai un descenso gradual e sostido de falantes iniciais que non se acomoda cuantitativamente coa reposición de falantes conscientes que son ou que somos as que e os que queremos falar e practicar e escrever o galego as 24 horas do día e os 365 días do ano aquí na Galiza, que é onde a lingua galega ten que reinar e ten que existir en plenitude. E un outro elemento de crise vén dado porque durante estas 3 décadas de institucionalización galega, por tanto xa de poder autonómico, non se aplicou a legislación cativa que existe, máis nen sequer ela se aplicou na dirección favorable a repoñer usos sociais e públicos do galego ou a implantalos por primeira vez onde fixer falta. E isto non se fixo, por tanto, claro, seguen vivas moitas necesidades que xa nos anos 60 e nos anos 70 de normalización para a lingua galega se plantexaban daquela. A divisoria artificiosa e ridícula entre cidade, vila e aldea, en detrimento, asociando o galego a esta última, como se efectivamente sermos de aldea fose algo negativo, ou como se o galego non pudese viver en calquer hábitat da Galiza, ou consideralo cousa limitada só á literatura ou a certos usos litúrxicos. Entón, claro, o problema central segue estando en que as galegas e galegos, se aspiramos a ser como outros tantos pobos normais do mundo que se orgullan de sí e da súa lingua e das súas institucións, pois teremos que desaprender ese desprezo que nos foi metido, que nos foi inoculado durante tantos anos, e aprender de novo a sermos galegos, querelo ser e exteriorizalo. E, naturalmente, a maior e mellor exteriorización da condición normal de galegos que temos é o propio idioma e o símbolo unitivo maior tamén entre todos os galegos de hoxe, residan ou residamos nunha cidade, nunha vila, nunha aldea ou en calquer lugar, mais todos unidos nesa mesma condición de posuidores normais do mesmo idioma.